O presidente de Portos de Galicia presentou os datos referentes ao balance anual de embarcacións en tránsito que pasaron polos portos deportivos galegos. Unhas 8.700 embarcacións deste tipo recalaron na costa galega. Para nós, para a Consellería do Mar, para Portos de Galicia, son unhas cifras alentadoras, son unhas cifras que, digamos, que respaldan, que recoñecen ese traballo de promoción da náutica que a Xunta leva desenvolto nos últimos anos e no que son os actores primordiales o conxunto dos portos deportivos que ou ben empresas xestoras ou ben os propios clubes náuticos dirixen ou xestionan, non? Na súa intervención, o presidente de Portos de Galicia sinalou que o porto que maior número destas embarcacións recibiu foi o de Muros, en A Coruña, seguido polos de Combarro e Baiona, respectivamente. O porto con máis número de tránsitos foi o porto de Muros, con 1031, seguido do porto de Combarro, en Pollo, con 839, e o porto deportivo de Baiona, con 639. As Rías Baixas convertéronse este 2017 na zona da comunidade que rexistrou un maior aumento desta actividade con un 9% máis que en 2017. Cando falamos do espazo das Rías Baixas, o 7% de Galicia se incrementa en 2 puntos máis, nas Rías Baixas foron un 9% e no número total de embarcacións en esta zona de tránsitos, en este caso, chegaron aos 673. Durán amosou na súa comparecencia a satisfacción polos bos datos e xustificounos como a consolidación dunha importante actividade que supón un impacto económico non só para o sector portuario, senón tamén para o conxunto das vilas que acollen instalacións náutico-recreativas.